A veces escríbeme rapazada, xente nova, e gústame moito, faime moita ilusión que me fale a xente nova. E hai xente nova que me fala do tema lingüístico, e comento con esa xente. Pero é que onte escribiume unha rapaza e eu contestei hoxe que o vin, que me encanta, porque é ela que dá a propia resposta. Esta rapaza onte escribiume: boas noites, Eva. Levas un tempo saindo no meu para ti e quería dicirche que pareceme moi interesante os teus vídeos e que aportas unha mensaxe moi interesante da lingua. Eu quería facerche unha pregunta porque interésame saber a túa opinión. Eu acabo de realizar o exame PAU de galego hoxe mesmo. O teu contido é bastante inspirador para responder aos temas de actualidade sobre a lingua que poden caer na proba. A raíz disto, tive unha ocurrencia. A nós mándannos facer un comentario de sociolingüística onde sí ou sí temos que defender a capa e espada a lingua, aportando argumentos que rexeiten os prexuizos. Este tema lévase poñendo en pau xa moitos anos. A miña opinión é que nós, os novos, xogamos un papel importantísimo na normalización, pero penso que nos meten a mensaxe moi forzada. O que deberían facer é deixarnos opinar de verdade sobre a lingua, expresar onde vemos nós o verdadeiro causante da perda de falantes, e así poderíamos contribuir de verdade a unha posible mellora. Para min, as medidas normalizadoras son inútiles para atraer as novas xeracións. A min, persoalmente, que sempre fun castelán falante e sigo sendo en parte, a conciencia do valor da lingua non me viu gracias a ningunha lei. Mira o éxito que tiveron os cantantes elexido, que non sei como se lê este, e Novelouro, que chearon os nosos para ti coas súas letras, incluso fora de Galicia. Iso non o conseguiu ningunha medida normalizadora en todo este tempo. Foi a primeira vez que vin tanto boom e amor polo galego nos novos. Por iso che digo, non é que os cativos da cidade odiemos o galego, é que a mensaxe de defensa métesenos a presión, porque non entenden que a xente nova nos moven outras cousas e que a defensa ten que vir do interior de un. Deben ensinarnos a pensar para construir o noso orgullo galego, non a mensaxe que hai que poñer nas pancartas para gañar votos. Non pido que leas todo, pero quería dicir o que penso e encantaríame saber que opinas. Eu pedinlle permiso para usar as capturas, sen poñer a foto nin nada, porque creo que non se debe facer, non é necesario, e ela, precisamente, como a outras persoas que me falan por privado, non queren expoñer en alto a súa molestia con todo isto. Eu só lle contestei, opino que o explicas ti todo. Non é que opino eu, é que o que ti opinas é a opinión válida. A música, todo aquilo que vos move, é o que crea o desexo de falar a lingua. A mensaxe política non vale nada. Non só non anima, é que a veces fai o efecto contrario. Reitero o que di, vale? Eu animo a xente a pensar. E ademais, a amosarse receptivas a que opinen diferente. Hai máis rapazada que me ten escrito: joder, gústame o que dis, porque, estou... Non, é como, hostia, parece que me soltan un pouco a goma, sí. É que me parece, cando eu digo liberar a lingua é permitirlle a xente nova que se achegue a nós con isto. E aquí digo claramente, non? Que nos debían deixar expresar o que de verdade opinamos. Hai que ter argumentos, por exemplo, o que di, non? Que se lles pide un comentario de texto e teñen que defender a lingua aportando argumentos que rexeiten os prexuizos. Bueno, pois eu creo que non é que tes que usar un argumento que rexeite os prexuizos. Tes
que entender por que existen eses prexuizos. E máis, tes que comprender a persoa que os ten. E non con isto xustificar que non o fale, pero comprendelo. Estes son os teus prexuizos. Vale, eu entendo. É lóxico que os teñas. Non é nada extraño. E, joder, aquí xa liberas un pouco a rapazada, sí? Diz, vale, pois tes os prexuizos, é normal. Por moitas cousas, que non vou facer agora un vídeo de media hora. Pero é que, ademais, que eu escribinllo a ela máis abaixo, o que eu opino. Eu opino que a rapazada ti dislle é moi importante a perda de falantes, porque tal, porque é a nosa lingua, e eles enténdeno e din, hostia, debería o falar. Pero tamén sinten que se lle pide unha adhesión ideolóxica. É que é real. E eu explicáballo a esta rapaza. É que é algo casi instintivo. Que queremos desobedecer todo o que se nos di. E na adolescencia máis. Queremos ser o putísimo espírito da contradición. E a rapazada aí ten o seu primer dilema ético-político en Galicia. Eu creo que unha persoa adolescente ten coa lingua. Sei que debería falala, comprendo todo o que me din, comprendo que é importante, pero, hostia, igual teño 15, 16 anos, 17, están formando a súa identidade política, é castelán falante, e pídeselle, ou preséntaselle a lingua, con unha adhesión ideolóxica detrás. Eles non saben o que lles pasa, pero é que é isto. É que é absolutamente intuitivo nun ser humano. Liberar a lingua é, o que ela di, deixar que opinen. Escoitar os prexuizos. Validalos no sentido de, joder, é normal que os teñas. Que cousa extraña é esta? Pero claro, cal é a mensaxe? É que eu teño que decir. Falas castellano como quería Franco. É que é moi agresivo. É dicir, hai mensaxes que xa sabía cando eu era adolescente respecto do galego que son moi agresivas, joder. Sabes? Eu deixo aí para la gallejidá ou para que non sexa gallejidá e realmente comprenda o problema lingüístico, sí, joder, escoitar, pois, con atención, comprender a quen non o fala, e deixarnos de unir o que tes que falar, e trae detrás moitas cousas. Trae detrás unha estreleira, que non tes que ser independentista. Bueno, sei que a estreleira hoxe representa algo. Trae detrás un partido político. Trae detrás unha serie de adhesións. E que non lle temos que facer isto. Non é que non lle temos que facer isto á rapazada. É que non temos que facer isto ao idioma, joder. E están formando a súa identidade política. E nós, a intención é só que falen galego. E que sexan libres de ter a súa identidade política, a que se lles dé a gana, que a cambien, que agora pensen que é mellor o PP, e depois con 17 anos digan, Jesús, eu ano pasado, de que tiña 16, pensaba deixar e que iso non inflúa co tema lingüístico. Non sei. É moi interesante. Gústame moito que me escriba a xente nova. Sodes máis guais?